Estamos no arquivo da Catedral de Santiago. En este arquivo, en la institución catedralicia compostelana, o idioma galego permaneceu vivo prácticamente hasta o século XVI. E isto sabemos gracias a unha serie como esta, que é a de actas capitulares, unha das máis importantes de toda a documentación que aquí se custodia. Os ditos señores remataron a Xoán Rodríguez, canónigo, os votos do Obispado de Oviedo con as condisoes que os remataron a Juan París, canónigo, que Deus haxa, e con condisón que desta Navidad que ven a un ano que monstre as dilixencias que en él ofecer. Nas actas capitulares seguimos a vida día a día prácticamente da institución catedralicia compostelá. Estes dous tomos que temos aquí son o primeiro e o segundo, corresponden aos anos dende 1450 a 1473 e o segundo do 74 ata o 90 e pico. Son dous tomos que están escritos ambos dos en galego. Ano do nacemento 1481, 5 días do mes de febreiro. Sendo os señores en seu cabido, dentro en a Torre Nova, según que han de costume, vicario Gonsalvo de Jaén. Pois contásenos aquí como o cóengo de Santiago, Fernando de la Torre, foxe de Santiago, e por temor a Fernando da Cuña, xustiza maior do Reino de Galicia, e o Cabildo concede unha dispensa polo tempo en que este cóengo estea fuxido, mentras non volte á cidade de Santiago. Ten a súa importancia o feito de que o Cabildo compostelano, neste momento, na segunda metade do século XV, estaba formado tanto por galegos como por xentes de fora. Alguns, por exemplo, vemos aquí un Gonzalo de Jaén, e, a pesar disto, pues, bueno, o galego continuaba a ser unha lingua de uso e unha lingua que se utilizaba na comunicación e nos escritos, como se ven nestes tomos de actas capitulares. Gut gesprochen, ben falado. Con auga e con el lavamos as mans. O xabón. Botan só lume para que non morra. Paus. Parte da perna que vai da cadeira ao xeonllo. Coxa. Pes como sabes? Fernando da Cuña foi o representante dos reis católicos no Reino de Galicia entre 1480 e 1484. El traía a misión de domar este reino de nobres enfrontados, entregarlle aos reis os condes insumisos e tivo que ver na morte de Pardo de Cela. E foiche. Pero en 1491 volveu a Galicia e nese momento un cóengo da Catedral de Santiago foxe. Reúnese o cabido e acorda por unanimidade manterlle o salario a ese cóengo fuxido a pesar de que non asista ás cousas da catedral. Máis que esta solidariedade política do cabido, a min admírame o feito de que a acta desa reunión, como todas as anteriores que están neses libros que acaban de ver, están en galego. E admírame porque en poucos decenios o galego vai desaparecer da documentación eclesiástica e civil. Así que foi un privilexio mostrarlles eses últimos documentos en galego. Últimos, pero non derradeiros. Abur.